Neste exato momento, en cuanto lees estas palabras, os teus ollos están a procesar millóns de fotóns de luz. O teu cérebro está a converter padrões electromagnéticos en letras, letras en palabras, palabras en significado. Mas aquí está algo que vai facerte questionar tudo. Segundo as leis da física cuántica, esas partículas de luz non existían en ningún lugar específico até o momento exacto en que as observaste. Non estaban escondidas algures á espera de seren descobertas. Simplesmente non existían como objetos reais até que a túa consciencia as medise. E se te diser que isto non é filosofía barata, mas un facto experimental verificado millares de veces en laboratorios de todo o mundo. En 1922, o físico Niels Bohr apresentou unha interpretación da mecánica cuántica tan perturbadora que até Albert Einstein pasou o resto da súa vida a tentar refutala. A interpretación de Copenhaga suxería algo radical. A realidade non existe de forma independente da observación. Einstein odiaba esta idea. Escreveu cartas furiosas a Bohr, criou experiencias mentais elaboradas, cuñou a famosa frase sobre Deus non xogar aos dados con o universo. Mas todas as experiencias que realizamos desde entón probaron que Einstein estaba errado. A realidade cuántica é aínda máis extraña do que Bohr imaginaba. Imagina que estás nunha sala completamente escura. Tens unha lanterna na man, mas aínda non a ligaste. Segundo a física clásica, os obxetos na sala existen en posicións definidas, quera sendas a luz, quer non. A cadeira está ali, a mesa está acolá, as paredes están nos seus lugares. A luz apenas revela o que já estaba lá. Agora imagina algo completamente diferente. Os obxetos na sala non teñen posicións definidas até acender esa luz. Non están escondidos na escuridão. Están literalmente en todos os lugares ao mesmo tempo, nunha néboa de posibilidades. Só cando a luz os atinge é que colapsan nunha posición específica. Isto parece loucura, certo? Mas é exactamente así que o universo funciona ao nivel cuántico. En 1982, o físico Alain Aspect realizou unha experiencia na Universidade de París-Sul que mudou tudo. Pegou en pares de fotóns entrelazados e separouos por grandes distancias. Cuando mediu o estado de un fotón, o outro fotón instantaneamente asumiu o estado oposto, non importa cuán longe estivese. Non había tempo para cualquier sinal viaxar entre eles, nen mesmo a velocidade da luz. Era como se os dois fotóns fosen parte de unha única entidade non local, conectados a través de unha dimensão que non podemos ver. Einstein chamou a isto ação fantasmagórica a distancia e detestaba a idea. Mas a experiencia de Aspect probou que estaba a acontecer. Aquí está onde as coisas fican verdadeiramente perturbadoras. En 2007, unha equipa liderada por Anton Zeilinger na Universidade de Viena realizou unha versión aínda máis radical da experiencia. Eles mostraron que podes decidir como medir un fotón depois de ele xa ter pasado por un divisor de feixe, e esa decisión futura afecta retroactivamente o comportamento pasado do fotón. Lee isto novamente. A túa escolla no presente muda literalmente o que aconteceu no pasado. Non estamos a falar de viaxar no tempo ou ficción científica. Estamos a falar de resultados experimentais publicados en revistas científicas de topo, replicados decenas de veces. Pensa no teu cérebro por un momento. Contén aproximadamente 86.000 millóns de neuronios, cada un conectado a millares de outros a través de sinapses. Cuando pensas, padrões eléctricos percorren estas redes nunha danza incrivelmente complexa. Mas cada impulso eléctrico, cada transmisión sináptica, cada proceso bioquímico no teu cérebro obedece ás leis da física cuántica. Os electróns que transportan sinais entre neuronios existen en superposicións cuánticas. As moléculas que armacenan memoria son gobernadas por probabilidades cuánticas. Agora imagina algo incrível. Ese o teu cérebro non fora apenas afetado pela mecánica cuántica, mas for na verdade un computador cuántico biolóxico. Ese a consciencia en sí for un fenómeno cuántico. O físico Roger Penrose e o anestesiologista Stuart Hameroff propuseron exactamente isto en 1994. A teoría deles, chamada redución obxectiva orquestrada, suxere que a consciencia emerxe de procesos cuánticos dentro de estruturas celulares chamadas microtúbulos. Estas son pequenas estruturas tubulares dentro dos neuronios, moito menores que as propias células. Penrose e Hameroff argumentan que os microtúbulos poden manter estados cuánticos coherentes e que o colapso destes estados é o que cría momentos de experiencia consciente.
A maioría dos neurocientistas rexeitou esta idea inicialmente. Dicían que o cérebro é demasiado quente e húmido para manter efeitos cuánticos. Mas en 2014, investigadores encontraron evidencias de coherencia cuántica en microtúbulos a temperatura ambiente. Vamos facer unha pausa e considerar o que isto significa realmente. Se a consciencia é un fenómeno cuántico, e se a mecánica cuántica diz que a realidade non existe independentemente da observación, entón chegamos a unha conclusión extraordinaria. A realidade e a consciencia poden non ser dúas coisas separadas. Poden ser dois aspectos da mesma coisa fundamental. O universo pode non ser un palco onde a consciencia aparece como espectadora. A consciencia pode ser o proceso a través do cual o universo se torna real. Mas espera, se a realidade só existe cando é observada, o que acontecía antes de existiren observadores? O universo ten 13.800 millóns de anos. A vida consciente só apareceu nos últimos millares de millóns de anos. O que estaba a acontecer durante os primeiros 10.000 millóns de anos? Esta é a pergunta que mantén os físicos cuánticos acordados á noite. Unha resposta posíbel é que o universo primitivo existía nunha superposición masiva de todos os estados posíveis simultaneamente. Só cando a consciencia emerxiu é que partes do universo comezaron a colapsar en estados definidos. Outra posibilidade é aínda máis extraña. Tal vez o universo primitivo non teña existido de forma alguma, até que observadores conscientes evoluíron e ollaron para atrás no tempo. John Wheeler, un dos gigantes da física do século XX, levou esta idea ao extremo. Ele propuso o que chamou de universo participativo. A idea é que o universo se traz á existencia a través de un ciclo de autorreferencia. Observadores conscientes emerxen do universo, mas a súa observación é o que torna o universo real retroactivamente. É como unha serpente a morder a propia cauda, mas nunha escala cósmica. Wheeler até suxeriu que poderíamos estar a criar o Big Bang agora, a través das nosas observacións astronómicas. Cada vez que un telescopio detecta un fotón de 13.800 millóns de anos, estamos a colapsar a función de onda do universo primitivo, tornando-o real. Isto soa a loucura completa, eu sei. Mas considera as alternativas. A interpretación de moitos mundos diz que cada vez que unha medición cuántica acontece, o universo se divide en múltiplas versións. Há unha versión de ti que leu esta frase, e outra versión que non leu. E incontáveis outras versións facendo coisas lixeiramente diferentes. Todas estas versións son igualmente reais, existindo en ramos paralelos da realidade. Neste momento, há un número infinito de universos paralelos onde versións lixeiramente diferentes de ti están a viver vidas lixeiramente diferentes. Algúns físicos adoran esta interpretación porque evita o problema do colapso da función de onda. Mas o preso é aceitar que existen infinitas copias de tudo. A outra interpretación que está a gañar forza nos últimos anos chámase quebeísmo. Foi desenvolvida por Christopher Fuchs e outros físicos no inicio dos anos 2000. O quebeísmo diz que as funcións de onda cuánticas non descreven a realidade obxectiva. En vez diso, descreven o coñecimento e as crenzas de un axente sobre o que vai observar. Cando faces unha medición cuántica, non estás a descobrir unha propiedade preexistente. Estás a actualizar as túas crenzas persoais sobre o mundo. Isto torna a mecánica cuántica profundamente subxectiva. Diferentes observadores poden ter diferentes funcións de onda para o mesmo sistema, e todos están corretos. Agora veña a parte que vai facer explodir a túa cabeza. Se o quebeísmo estiver correto, entón a realidade non é unha coisa única e obxectiva que todos partillamos. É unha rede de experiencias subxectivas interconectadas. Cando eu observo un electrón e tú observas o mesmo electrón, non estamos necesariamente a ver a mesma coisa. Estamos a ter experiencias correlacionadas, mas fundamentalmente privadas. A realidade obxectiva que pensamos partillar pode ser unha ilusión. O que realmente existe é unha tella de perspectivas conscientes, cada unha criando a súa propia versión do mundo. Isto comeza a soar moito a unha simulación, non é? Mas non unha simulación no sentido de computadores e programadores. Algo máis fundamental. Imagina que a realidade é como un xogo de vídeo masivamente multiplayer. Cada xogador ve o mundo do seu propio ponto de vista. O xogo renderiza apenas o que cada xogador precisa de ver. Cuando non estás a ollar para algo, ele non precisa de existir en detalle completo. Pode existir como dados comprimidos, como posibilidades, esperando para ser renderizado cuando necesario.
Isto é exatamente como a mecánica cuántica funciona. As partículas existen en superposicións até seren observadas. O universo non desperdiza recursos a calcular coisas que ninguén está a ver. En 2012, o físico James Gates fez unha descoberta extraordinaria. Ele estaba a estudar as ecuacións que descreven as supercordas e a supersimetría, algunhas das teorías máis fundamentais da física. Enterrados profundamente nestas ecuacións, ele encontrou algo completamente inesperado: códigos de correción de erros. Estes son os mesmos tipos de códigos que os enxeñeiros de computación usan para protexer dados contra a corrupción. Encontralos nas ecuacións fundamentais da física é como abrir o capó de un carro e encontrar código de computador escrito no motor. Gates ficou tan xocado que verificou os cálculos repetidamente. Mas os códigos estaban lá, incorporados na propia estrutura matemática da realidade. O que é que códigos de correción de erros estaba a facer nas leis da física? Unha posibilidade é que sexan apenas unha coincidencia matemática interesante. Mas outra posibilidade é moito máis profunda. Talvez o universo sexa literalmente computacional na súa natureza. Non unha simulación criada por alguén, mas un proceso computacional fundamental. A realidade pode ser información a procesarse a sí mesma. As leis da física poden ser algoritmos. O espazo e o tempo poden ser estruturas de dados emerxentes. Esta idea ten raíces que remontan a 1960, cuando o físico John Wheeler cuñou a frase información a partir de bits. Ele propós que toda a realidade física emerxe de respostas sin ou non a preguntas, de bits de información. Wheeler imaxinou o universo como un circuito cuántico xigante procesando información. Cada partícula, cada campo, cada forza sería fundamentalmente feita de bits cuánticos de información. A materia e a enerxía serían apenas padróns de información organizados de formas particulares. Nos anos 2000, esta idea evoluiu para algo chamado principio holográfico. Proposto por Gerard 't Hooft e desenvolvido por Leonard Susskind, o principio holográfico diz que toda información contida nun volume de espazo pode ser descrita por información na fronteira dese volume. É como un holograma, unha imaxe bidimensional que contén información tridimensional. Aplicado ao universo inteiro, isto significa que tudo o que acontece no noso espazo tridimensional pode ser completamente descrito por información nunha superficie bidimensional distante. Somos como imaxes proxectadas de un holograma cósmico. Juan Maldacena levou isto aínda máis longe en 1997 con a súa correspondencia. Ele mostrou matematicamente que un universo con gravidade en 5 dimensóns é completamente equivalente a unha teoría cuántica sen gravidade en 4 dimensóns. Isto non é apenas unha analoxía, é unha equivalencia matemática exata. Tudo o que acontece no universo de 5 dimensóns pode ser calculado usando a teoría de 4 dimensóns e viceversa. É como se o universo fose un libro que pode ser lido de dúas maneiras completamente diferentes, e ambas contan exactamente a mesma historia. Pensa no que isto significa. Se o noso universo tridimensional pode ser completamente descrito por información nunha superficie bidimensional, entón cual é o real? Somos nós, coas nosas 3 dimensóns de espazo, ou a superficie bidimensional? A física diz que ambos son igualmente reais ou igualmente irreais. Son apenas dúas descricións diferentes da mesma coisa fundamental. Isto é como descobrir que tú e a túa sombra son igualmente reais, apenas perspectivas diferentes da mesma entidade. Agora adiciona a mecánica cuántica a esta mistura. Se o universo é fundamentalmente información, e se a información cuántica só se torna definida cando é observada, entón quen ou que está a facer a observación? Algúns físicos argumentan que non precisamos de observadores conscientes. Cualquier interacción física conta como medición. Cando un fotón atinge un átomo, iso é unha medición. Cuando partículas coliden, iso é unha medición. O universo está constantemente a medirse a sí mesmo, colapsando funcións de onda en todo lado. Mas isto apenas empurra o problema para atrás. Se cada medición requer unha interacción física e cada interacción física é gobernada pela mecánica cuántica, entón estamos presos nun ciclo infinito. Outros físicos, incluindo Eugene Wigner, argumentaron que a consciencia debe desempeñar un papel especial. Wigner propós que apenas observadores conscientes poden colapsar funcións de onda.
Todo o resto permanece en superposición até que unha mente consciente observe. Isto coloca a consciencia no centro da física, non como un epifenómeno accidental, mas como un ingrediente necesario da realidade. En 2018, investigadores realizaron unha versión real da experiencia do amigo de Wigner usando fotóns entrelazados. Os resultados foron perturbadores. Eles mostraron que diferentes observadores poden ter factos incompatíveis sobre o mesmo evento cuántico. O que é un facto para un observador pode ser unha superposición para outro. Non há unha realidade obxectiva única que todos concordan. A realidade é relativa ao observador, así como o tempo e o espazo son relativos na teoría da relatividade de Einstein. Mas isto é aínda máis radical. Non estamos apenas a falar sobre diferentes perspectivas da mesma realidade. Estamos a falar sobre realidades xenuinamente diferentes. Entón, onde é que isto nos deixa? Temos a mecánica cuántica a dicer que a realidade non existe independentemente da observación. Temos o principio holográfico a dizer que o universo pode ser fundamentalmente bidimensional. Temos códigos de corrección de erros incorporados nas ecuacións da física. Temos experiencias mostrando que diferentes observadores poden ter factos incompatíveis. Temos teorías suxerindo que a consciencia pode ser un fenómeno cuántico. Todo isto aponta na mesma dirección perturbadora. A realidade non é o que pensamos que é. Mas aquí está a questão que ninguén consegue responder. Se vivemos nunha simulación, ou nun universo holográfico, ou nunha rede de experiencias conscientes, quen ou que criou isto? E máis importante, por qué? Algúns físicos dicen que estas preguntas están fora do ámbito da ciencia. Outros dicen que son as preguntas máis importantes que podemos facer. O que sabemos con certeza é que o universo é moito máis extraño do que cualquier ficción científica algunha vez imaginou. E há algo aínda máis perturbador que precisamos de enfrentar. Se a realidade é fundamentalmente información, entón pode ser hackeada? Pode ser reprogramada? Há evidencias de fallas na matriz? En 2003, o físico Silas Bean e a súa equipa na Universidade de Bonn publicaron un artigo que fez manxetes en todo o mundo. Eles propuseron un test experimental para determinar se vivemos nunha simulación computacional. A idea era brillante na súa simplicidade. Se o universo é unha simulación, entón debe ter limites computacionais, e eses limites debían deixar marcas detectáveis na estrutura do espazo-tempo. Bean concentrouse nunha propiedade específica chamada corte de Grayson-Zatsepin-Kuzmin. Este é un limite teórico na enerxía dos raios cósmicos que chegan á Terra. Raios cósmicos son partículas de enerxía extremamente alta que viaxan pelo universo. Cuando ten enerxía suficientemente alta, debían interagir con a radiación cósmica de fundo e perder enerxía. Isto cría un limite natural na enerxía máxima que podemos detectar. Mas aquí está o truque. Se o espazo-tempo for discreto, se for feito de pequenos píxeles como un ecrã de computador, entón ese corte de enerxía debía ter un padrón específico. As partículas de enerxía máis alta debían viaxar lixeiramente máis devagar nunha dirección preferencial, criando unha asimetría no cosmos. Bean calculou que se pudésemos detectar esta asimetría, teríamos evidencia directa de que o espazo-tempo é discreto. E se o espazo-tempo é discreto, entón o universo pode moito ben ser unha simulación computacional. Até agora non detectamos esta asimetría, mas os nosos instrumentos poden simplesmente non ser sensíveis o suficiente. Ou tal vez a resolución da simulación sexa tan alta que está alén da nosa capacidade de medir. Ou tal vez non estexamos nunha simulación a final. Mas espera, há outro tipo de anomalía que podemos procurar. En 2016, o cosmólogo George Ellis apontou algo extraño sobre as constantes fundamentais da natureza. Estas son números como a velocidade da luz, a carga do electrón, a constante gravitacional. Estes números determinan como o universo funciona. E aquí está o que é extraño. Estes números parecen estar axustados con precisión incrível para permitir a existencia de vida. Muda cualquer unha destas constantes por unha fracción minúscula e o universo tórnase estéril. Se a forza nuclear forte fose apenas 2% máis fraca, os núcleos atómicos non se formarían. Se fose 2% máis forte, todo o hidroxenio tería sido convertido en helio no Big Bang e non habería agua. Se a constante cosmolóxica fose lixeiramente maior, o universo tería expandido tan rapidamente
que as galaxias nunca se formarían. Se fose liseiramente menor, o universo tería colapsado sobre sí mesmo antes que a vida pudese evoluir. A probabilidade de todas estas constantes teren exactamente os valores certos por acaso é astronómicamente pequena. É como atirar dardos ás cegas e acertar no centro do albo 100 veces seguidas. Isto é chamado o problema do axuste fino, e ten atormentado os físicos durante décadas. Há tres explicacións principais. A primeira é o principio antrópico. Só observamos un universo con estas constantes porque son un universo con estas constantes e que observadores poden existir. É un argumento circular, mas técnicamente correcto. A segunda explicación é a teoría dos multiversos. Existen incontáveis universos con diferentes constantes, e nós simplesmente temos a sorte de estar nun que permite vida. Isto resolve o problema do axuste fino, mas ao custo de postular infinitos universos invisíveis. A terceira explicación é a máis perturbadora. Talvez as constantes estexan asustadas porque alguén as asustou. Se vivemos nunha simulación, entón os programadores escolleron estes valores deliberadamente para criar un universo interesante. Mas há un problema con todas estas explicacións. Elas asumen que as constantes fundamentais son realmente constantes. E se non foren? En 1999, o astrónomo John Webb fez unha descoberta xocante. El estaba a estudar a luz de cuasares distantes, obxetos tan distantes que a súa luz levou millares de millóns de anos a chegar até nós. Cuando analizou o espectro desta luz, encontrou algo imposíbel. A constante de estrutura fina, un número fundamental que goberna a forza electromagnética, parecía ser diferente no pasado distante. A diferenza era minúscula, apenas algunhas partes por millón. Mas se fose real, significaba que as leis da física están a mudar ao longo do tempo. Webb verificou e voltou a verificar os seus dados. Outros astrónomos repetiron as observacións. Algúns confirmaran os resultados, outros non encontraran nenhuma mudanza. O debate continúa até hoxe. Mas imagina se Webb estiver correcto. Se as constantes fundamentais están a mudar, entón o universo non é estático. É dinámico, evolutivo. As leis da física poden estar a adaptarse, a axustarse, talvez até a aprender. Isto soa exactamente como un programa de computador a correr, a actualizar os seus parámetros ao longo do tempo. Há outro tipo de anomalía que algúns físicos consideran suspeita. Chámase o problema da hierarquía. A forza da gravidade é absurdamente máis fraca do que as outras forzas fundamentais. É máis fraca por un factor de cerca de 10 elevado a 36. Isto é como comparar o tamaño de un átomo con o tamaño de todo o universo observável. Por que esta diferenza enorme? Non há razón obvia nas nosas teorías. Algúns físicos propuseron que a gravidade é tan fraca porque está a espallarse por dimensóns extra que non podemos ver. Outros suxeren que vivemos nunha membrana tridimensional, flutuando nun espazo de dimensóns superiores, e a gravidade baza para esas dimensóns extra. Mas há outra posibilidade. Talvez a gravidade sexa fraca porque é computacionalmente cara de simular. Se o universo é unha simulación, entón simular a gravidade con precisión total en todo o lado sería incrivelmente exixente en termos de recursos. Faz sentido usar unha aproximación máis fraca para poupar poder computacional. Isto pode soar a especulación selvaxen, mas considera isto. Cando criamos simulacións de computador do universo, facemos exactamente isto. Usamos aproximacións para a gravidade porque simular cada interacción gravitacional entre cada partícula sería imposíbel. Talvez o universo real estexa a facer o mesmo. Agora vamos falar sobre algo aínda máis extraño, a natureza discreta da mecánica cuántica. Na física clásica, tudo é continuo. Podes ter cualquier valor de enerxía, cualquier posición, cualquier momento. Mas na mecánica cuántica, moitas coisas ven en pacotes discretos. A enerxía ven en cuanta, o spin ven en múltiplos de medio. A carga eléctrica ven en múltiplos da carga do electrón. Por qué? Por que é que a natureza escolle valores discretos en vez de continuos? Unha resposta é que a natureza é fundamentalmente digital, non analógica. E se o universo for feito de bits de información, entón faz sentido que as propiedades físicas veñan en unidades discretas. Cada bit pode estar ligado ou desligado, 1 ou 0. Non há meio bit. En 2010, o físico Seth Lloyd do MIT calculou a capacidade computacional máxima do universo observável.
Ele usou as leis da termodinámica e da teoria da informação quântica para determinar quantas operações computacionais o universo poderia ter realizado desde o Big Bang. O número que obteve foi 10 elevado a 120 operações. Isto é um número enorme, mas é finito. Se o universo é uma simulação, então este é o número máximo de passos computacionais que poderia ter executado. Lloyd tamén calculou a quantidade máxima de información que o universo pode armacenar. Cerca de 10 elevado a 90 bits. Novamente, enorme más finito. Isto significa que há un limite para a complexidade que o universo pode ter. Há un número máximo de estados diferentes que pode estar. Agora pensa no que isto significa para a consciencia. Se o universo ten capacidade computacional finita, e se a consciencia é un proceso computacional, entón há un limite para cuántas mentes conscientes poden existir simultaneamente. Há un limite para cuán complexa cada mente pode ser. Tal vez sexa por iso que a consciencia parece tan rara no universo. Tal vez sexa computacionalmente cara de simular. Tal vez o universo só posa suportar un número limitado de observadores conscientes de cada vez. Isto levanta unha questão arrepiante. E se a consciencia for o recurso máis valioso no universo? E se todo o propósito da simulación for criar e sustentar experiencias conscientes? Algúns filósofos argumentan que a consciencia é a única coisa que sabemos con certeza que existe. Podes dubidar da realidade do mundo exterior, mas non podes dubidar da túa propia experiencia consciente. Descartes dise, penso, logo existo. A túa consciencia é a única coisa que é indubitabelmente real. Todo o resto pode ser ilusão. Se isto for verdade, entón tal vez a consciencia non sexa un subproduto accidental da física. Tal vez sexa o ponto principal. Tal vez o universo exista para criar consciencia, non o contrario. Há unha teoría en filosofía chamada panpsiquismo que leva esta idea ao extremo. O panpsiquismo diz que a consciencia non é algo que emerxe apenas en cérebros complexos, é unha propiedade fundamental da materia, como a masa ou a carga. Cada partícula teñe un grau minúsculo de consciencia. Cuando as partículas se organizan en sistemas complexos como cerebros, estas pequenas consciencias combínanse en algo mayor. O filósofo David Chalmers, famoso pelo problema difícil da consciencia, teña argumentado que o panpsiquismo pode ser a mellor explicación para como a consciencia surge da materia física. Se a consciencia é fundamental, entón non precisamos de explicar como emerxe, sempre esteve lá. Mas aquí está onde isto se torna relevante para a hipótese da simulación. Se a consciencia é fundamental, e se o universo é fundamentalmente información, entón tal vez a consciencia e a información sexa unha mesma coisa. Tal vez cada bit de información teña un aspecto experiencial. Cando a información é procesada, há algo que é como ser esa información. Isto resolvería o problema difícil da consciencia de unha forma radical. Non há problema. A consciencia non emerxe da materia, porque a materia é feita de consciencia desde o inicio. Agora vamos comparar dúas visões moito diferentes de como isto pode funcionar. A primeira visão é o que podemos chamar de simulación externa. Nesta visão, há un universo base real onde existen programadores avanzados. Eles criaran unha simulación do noso universo nun computador superpoderoso. Nós somos personaxes nesa simulación, como personaxes nun xogo de vídeo. Os programadores poden estar a observarnos, a facer experiencias, tal vez até a intervir ocasionalmente. Esta é a versión da hipótese da simulación que a maioría das persoas imagina. É a versión que o filósofo Nick Bostrom popularizou no seu famoso artigo de 2003. Bostrom argumentou que se civilizacións avanzadas poden criar simulacións conscientes e se escollen facelo, entón é estatísticamente probável que estexamos nunha simulación. Afinal, habería moitas máis mentes simuladas do que mentes reais. Mas há problemas profundos con esta visão. Primeiro, ela apenas empurra a questão para atrás. Se estamos nunha simulación, quen criou os programadores? E quen criou o universo deles? Acabamos con unha regresión infinita de simulacións dentro de simulacións. Segundo, ela asume que a consciencia pode ser simulada nun computador. Mas non sabemos se isto é posível. Tal vez a consciencia requeira algo máis do que computación. Tal vez requeira procesos cuánticos específicos ou algo aínda máis fundamental que non compreendemos. Terceiro, ela trata a consciencia como un epifenómeno, algo que emerxe da computación, mas non é fundamental. Isto contradiz tudo o que a mecánica cuántica nos diz
sobre o papel da observación na criación da realidade. Entón vamos considerar unha segunda visão, a simulación interna. Nesta visão, non há programadores externos. O universo está a simularse a sí mesmo. É un sistema autoorganizado, autorreferencial, que cría a súa propia realidade a través de procesos internos. A consciencia non é simulada. É o proceso a través do cual a simulación acontece. Cada observador consciente é como un nó nunha rede computacional distribuída. Cuando observas algo, estás a executar unha computación que colapsa posibilidades cuánticas en realidades definidas. O universo non existe como un todo completo, existe como unha rede de observacións interconectadas, cada unha criando un pedazo local de realidade. Esta visão é máis consistente coa mecánica cuántica e con o principio holográfico. Non requer programadores externos ou universos base. O universo é o seu propio simulador. Mas tamén levanta questões profundas. Se o universo está a simularse a sí mesmo, qual é o propósito? Há un propósito? Ou é apenas un proceso cego, mecánico, sen significado ou dirección? Algúns físicos argumentan que o universo está a evoluir para estados de maior complexidade. A segunda lei da termodinámica diz que a entropía sempre aumenta, que a desorden sempre crece. Mas localmente, en bolsas como a Terra, a complexidade pode aumentar. A vida é un exemplo de complexidade crecente. A consciencia é outro. Talvez o universo estexa a explorar o espazo de posibilidades, a criar estruturas cada vez máis complexas. Talvez a consciencia sexa o pico desta complexidade, o estado máis organizado que a materia pode alcanzar. E talvez o propósito da simulación, se é que há un propósito, sexa criar e sustentar consciencia. Non porque alguén programou isto, mas porque é para onde a física naturalmente leva. Há unha terceira posibilidade que combina elementos de ambas, a simulación hierárquica. Nesta visão, há múltiplos níveis de realidade, cada un simulando o próximo. Mas non há un nivel base fundamental. É simulações até ao fin, en ambas as direccións. Cada nivel pensa que é real, mas é unha simulación do nivel acima. E cada nivel está a simular níveis abaixo. Nos podemos estar no meio desta hierarquía, simultáneamente simulados e simuladores. Esta visão é extrañamente consistente con o principio holográfico. Se un universo tridimensional pode ser completamente descrito por información nunha superficie bidimensional, entón talvez haya unha cadella infinita de descricións equivalentes, cada unha con diferentes números de dimensóns. Cada descrición é igualmente válida, igualmente real. Non há un nivel privilexiado que sexa o verdadeiro universo. Mas isto levanta unha questão vertiginosa. Se non há nivel base, o que é que está realmente a acontecer? Onde é que a realidade está realmente a ser computada? A resposta pode ser que non há onde. A realidade non está a ser computada en ningún lugar específico. É un proceso autoconsistente que existe apenas nas relacións entre níveis. É como un conxunto de espellos refletíndose uns aos outros infinitamente. Non há obxeto orixinal sendo refletido, há apenas reflexóns. Mas há un problema que ninguén quer admitir en voz alta. Un problema que corroi as fundações de tudo o que acabamos de discutir. E ese problema ten un nome. O problema da medición cuántica nunca foi realmente resolvido. Ouve ben isto. Pasáronse quase 100 anos desde que a mecânica cuántica foi formulada. 100 anos de experiências, de tecnologia quântica, de computadores quânticos. E ainda não sabemos o que realmente acontece quando uma medição ocorre. Não sabemos como uma superposição se transforma num resultado definido. Não sabemos onde traçar a linha entre o mundo quântico e o mundo clássico. Isto não é uma questão filosófica abstrata. É um buraco negro no centro da nossa melhor teoria da realidade. E quanto mais olhas para ele, maior ele fica. Vamos ser brutalmente honestos sobre o que a física realmente sabe. Sabemos calcular probabilidades, sabemos prever resultados de experiências, sabemos construir tecnologia que funciona, mas não sabemos o que está realmente a acontecer. Não sabemos o que é uma partícula, não sabemos o que é uma onda, não sabemos o que é uma medição, não sabemos o que é um observador. Estas não são lacunas pequenas no nosso conhecimento. São abismos fundamentais. E cada tentativa de os preencher cria novos problemas. Pega na interpretación de Copenhaga. Diz que a función de onda colapsa cando unha medición acontece. Mas o que é unha medición? Quando exactamente acontece?
Precisa de un observador consciente? Ou cualquier interación física serve? Niels Bohr nunca deu unha resposta clara. Ele dice que non debemos perguntar o que acontece entre medições. Debemos apenas calcular o que podemos observar. Mas isto non é física. É rendición intelectual disfarçada de pragmatismo. A interpretación de moitos mundos evita o colapso dicendo que tudo acontece. Cada posibilidade se realiza nun universo diferente. Mas entón, como é que decides cual universo es tú? Como é que a túa consciencia escolle un ramo da función de onda universal? Hugh Everett nunca respondeu a isto. Ele apenas dice que a consciencia tamén se divide. Mas isto non explica nada. Apenas multiplica o misterio por infinito. O queveísmo diz que as funcións de onda son subjetivas, que descreven crenzas persoais. Mas entón, como é que diferentes observadores concordan sobre os resultados? Como é que a realidade intersubjetiva emerxe de experiencias puramente privadas? Christopher Fuchs argumenta que há correlações entre as experiencias dos observadores. Mas de onde ven esas correlações? Se cada observador ten a súa propia función de onda privada, o que garante que elas se aliñan? Ves o padrón? Cada interpretación resolve un problema criando outro. É como apertar un balón. Empurras a confusión de un lado e ela aparece do outro. E há algo aínda máis perturbador. Todas estas interpretações asumen que a mecánica cuántica está correta. Mas e se non estiver? E se houber algo máis profundo que aínda non descobrimos? En 2016, un grupo de físicos liderado por Lucien Hardy propós unha experiencia para testar os limites da mecánica cuántica. Eles criaran unha situación onde un sistema cuántico é colocado nunha superposición de estar dentro e fora de unha caixa. Depois perguntaron: o que acontece se tentares medir se o sistema está dentro da caixa sen abrir a caixa? A mecánica cuántica padrón diz que non podes facer isto. Cualquier medición que te diga se o sistema está dentro da caixa vai perturbar o sistema. Mas Hardy mostrou que há unha forma subtil de facer a medición que a mecánica cuántica padrón non prevé correctamente. Os resultados experimentais non corresponderan ás previsões. Había unha discrepancia pequena mas real. Isto pode ser apenas ruído experimental, ou pode ser o primeiro sinal de que a mecánica cuántica non é a historia completa, que há unha teoría máis profunda esperando para ser descoberta. Agora adiciona a gravidade á mistura. A mecánica cuántica descreve 3 das 4 forzas fundamentais: electromagnetismo, forza nuclear forte e forza nuclear fraca. Mas non descreve a gravidade. A relatividade geral de Einstein descreve a gravidade, mas non é unha teoría cuántica. E todas as tentativas de criar unha teoría cuántica da gravidade fallaron. A teoría das cordas promete unificar tudo. Diz que as partículas son cordas vibrantes en 10 ou 11 dimensões. Mas depois de 40 anos de traballo intenso, a teoría das cordas aínda non fez unha única previsión testável. Non há evidencia experimental de cordas. Non há evidencia de dimensões extra. É matemática bonita, mas pode non ter nada a ver con a realidade. A gravidade cuántica en loop tenta cuantizar o propio espazo-tempo. Diz que o espazo é feito de pequenos loops entrelazados, mas tamén non ten previsões testáveis, e non está claro como recuperar a relatividade geral no limite clásico. Estamos presos. Temos dúas teorías fundamentais que funcionan perfeitamente nos seus propios dominios, mas que son fundamentalmente incompatíveis. E non sabemos como as reconciliar. Isto non é apenas un problema técnico. É un sinal de que algo está profundamente errado con a nosa compreensón da realidade. Tal vez o espazo e o tempo non sexan fundamentais. Tal vez a materia e a enerxía non sexan fundamentais. Tal vez tudo o que pensamos ser real sexa apenas unha aproximación de algo moito máis extraño. Agora vamos falar sobre o elefante na sala, a consciencia. Todos os problemas que discutimos até agora envolven observadores e medições. Mas o que é un observador? O que conta como unha medición? A física padrón tenta evitar esta questão. Diz que cualquier interacción física é unha medición. Non precisas de consciencia. Non precisas de observadores especiais. O universo está constantemente a medirse a sí mesmo a través de interaccións entre partículas. Mas isto non funciona. Se cada interacción é unha medición, entón por que é que vemos superposicións cuánticas? Por que é que precisamos de isolar sistemas cuánticos do ambiente? Se o ambiente está constantemente a medir tudo,
Entón tudo debería colapsar instantaneamente. Non debería haber efeitos cuánticos macroscópicos. A resposta padrón é a de coherencia. Cuando un sistema cuántico interage con un ambiente grande, a información sobre a súa fase cuántica espállase polo ambiente. Isto faz con que o sistema pareza ter colapsado, mesmo que técnicamente aínda estexa nunha superposición. A de coherencia explica por que non vemos gatos en superposicións. O gato está constantemente a interagir con trillóns de moléculas de ar, fotóns e outras partículas. Estas interações destroen rapidamente cualquier coherencia cuántica. Mas a de coherencia non resolve o problema da medición. Apenas o empurra para atrás. A función de onda do sistema máis o ambiente aínda está nunha superposición. Non houve colapso real. Apenas parece que houve do ponto de vista de un observador dentro do sistema. Entón voltamos á questão. O que é un observador? Precisa de ser consciente? Eugene Wigner pensaba que sí. Ele argumentou que apenas a consciencia pode colapsar funcións de onda. Todo o resto permanece en superposición até que unha mente consciente o observe. Mas isto cría un problema enorme. Se a consciencia é necesaria para o colapso, entón como é que o universo existiu antes de haber consciencia? Como é que as estrelas se formaron? Como é que a vida evoluiu? Tudo debería ter permanecido en superposición até que o primeiro ser consciente aparecese. Wigner máis tarde mudou de idea sobre isto. Ele percebeu que colocar a consciencia no centro da física cría máis problemas do que resolve. Mas a questão permanece. Qual é o papel da consciencia na mecánica cuántica? Algúns físicos argumentan que a consciencia é un fenómeno cuántico. Roger Penrose e Stuart Hameroff propuseron que a consciencia emerxe de procesos cuánticos en microtúbulos dentro dos neuronios. Eles argumentan que o cérebro é un computador cuántico biolóxico e que a consciencia é o que acontece cando funcións de onda colapsan nos microtúbulos. Esta teoría é controversa. A maioría dos neurocientistas pensa que é absurda. Eles argumentan que o cérebro é demasiado quente e húmido para manter coherencia cuántica. A de coherencia destruiría cualquier superposición cuántica en femtosegundos. Non há forma de procesos cuánticos sobreviver en tempo suficiente para afectar a cognición. Mas experiencias recentes mostraron que sistemas biolóxicos poden manter coherencia cuántica por períodos sorprendentemente longos. A fotosíntese usa efeitos cuánticos. As aves usan entrelazamento cuántico para navegar. Tal vez o cerebro tamén use truques cuánticos que aínda non compreendemos. Ou tal vez a consciencia non sexa cuántica de todo. Tal vez sexa un fenómeno clásico que emerxe de redes neuronais complexas. Tal vez non teña nada a ver coa mecánica cuántica. Mas entón, como é que explicas o papel do observador na mecánica cuántica? Como é que explicas o colapso da función de onda? Estamos presos nun círculo vicioso. A mecánica cuántica parece precisar de observadores, mas non consegue definir o que é un observador. A consciencia parece estar relacionada con a observación, mas non sabemos como. E non podemos testar estas ideas porque non sabemos como medir a consciencia objetivamente. Agora vamos considerar unha posibilidade radical. E se a consciencia for fundamental? E se non for algo que emerxe da materia, mas algo que sempre existiu? E se a materia é que emerxe da consciencia? Esta é a visão do idealismo. Diz que a consciencia é a substancia básica da realidade. O mundo físico é unha construción da consciencia, non o contrario. Parece loucura, certo? Vai contra tudo o que a ciencia nos ensinou. A ciencia asume o materialismo, que a materia é fundamental e a consciencia é un subproduto. Mas o materialismo teñe un problema enorme, chamado o problema difícil da consciencia. Como é que materia inconsciente cría experiencia consciente? Como é que neuronios a disparar cría unha sensación de vermello? Como é que procesos físicos crían qualia, a cualidade subxetiva da experiencia? Ninguén sabe. Há teorías sobre correlacións neurais da consciencia. Há teorías sobre integración de información. Há teorías sobre espazos de traballo globais. Mas nenhuma delas explica realmente como a experiencia subxetiva emerxe de procesos obxetivos. Há un foso explicativo que ninguén consegue atravesar. O idealismo evita este problema, dicendo que a consciencia non emerxe. Ela é fundamental. O mundo físico é que emerxe da consciencia. Cuando observas unha partícula, non estás a descubrir algo que xa existía. Estás a criar algo a través do ato de observación. Isto soa maluco,
Mas é exactamente o que a mecánica cuántica parece dizer. As partículas non teñen propiedades definidas até seren observadas. A observación cría a realidade. E se levares isto a serio, acabas con algo moito parecido con idealismo. Mas o idealismo tamén ten problemas. Se a consciencia é fundamental, de onde ven? Sempre existiu? Foi triada? E como é que múltiplas consciencias interaxen? Como é que criamos unha realidade partillada? Unha resposta é o panpsiquismo. Esta é a idea de que tudo ten algún grau de consciencia, non apenas humanos e animais, mas plantas, bacterias, até átomos e electróns. A consciencia é unha propiedade fundamental da materia, como a masa ou a carga. Isto resolve o problema de como a consciencia emerxe. Non emerxe, sempre esteve lá. A consciencia humana é apenas unha forma moito complexa de algo que existe en todo o lado. Cuando átomos se organizan en cérebros, a consciencia que xa estaba presente se organiza en formas máis complexas. Mas o panpsiquismo tamén ten problemas. Como é que consciencias simples se combinan en consciencias complexas? Como é que a consciencia de un electrón e a consciencia de outro electrón se xuntan para criar a consciencia de un átomo? Este é o problema da combinación, e ninguén ten unha boa resposta. Estamos rodeados de misterios. A mecánica cuántica é misteriosa, a consciencia é misteriosa, a relación entre elas é misteriosa. E cuanto máis aprendemos, máis misterios descubrimos. Tal vez sexa a altura de admitir algo radical. Tal vez non posamos compreender a realidade. Tal vez os nosos cerebros, que evoluíron para cazar e recoller na sabana africana, simplesmente non sexan capaces de compreender a natureza fundamental do universo. Tal vez sexa como tentar explicar a mecánica cuántica a un cão. O cão non teñe os conceitos necesarios. Tal vez nós tamén non teñamos. Mas isto é derrotismo. A historia da ciencia está xeia de problemas que parecían imposíveis até seren resolvidos. Ninguén pensaba que poderíamos compreender a orixen das especies até Darwin. Ninguén pensaba que poderíamos comprender a estrutura do átomo até Bohr. Ninguén pensaba que poderíamos comprender a orixen do universo até o Big Bang. Tal vez estexamos á beira de outro avanzo. Tal vez alguén, en algún lugar, estexa prestes a ter a idea que vai mudar tudo. Tal vez sexa unha nova interpretación da mecánica cuántica. Tal vez sexa unha teoría cuántica da gravidade. Tal vez sexa unha comprensión completamente nova da consciencia. Ou tal vez a resposta xa estexa aquí, escondida á vista de todos. Tal vez todas as pistas que precisamos xa estexan nas ecuaxóns. Tal vez apenas precisemos de ollar para elas da forma certa. Vamos voltar aos códigos de correción de erros que James Gates encontrou nas ecuaxóns da supersimetría. Estes códigos son usados en computación para protexer información contra a corrupción. Encontralos nas leis fundamentais da física é extraordinario. Mas o que é que realmente significa? Unha interpretación é que o universo é literalmente un computador. As leis da física son algoritmos. O espazo-tempo é unha estrutura de dados. As partículas son bits de información. E os códigos de corrección de erros están lá para garantir que a información non se corrompe. Mas há outra interpretación. Tal vez os códigos non estexan lá para protexer información. Tal vez estexan lá para criar información. Tal vez sexan parte do mecanismo a través do cual a realidade se xera a si mesma. Pensa nisto. Un código de corrección de erros pega en información e adiciona redundancia. Se algúns bits se corrompen, podes usar a redundancia para recuperar a información orixinal. Mas tamén podes pensar nisto ao contrario. Podes comezar con redundancia e extrair información dela. Tal vez o universo funcione así. Tal vez comece con un estado de máxima redundancia onde tudo é posível. Depois, a través de procesos que parecen corrección de erros, extrae información definida. O colapso da función de onda pode ser literalmente un proceso de corrección de erros, onde o universo escolle unha realidade consistente de entre todas as posibilidades. Isto explicaría por que a mecánica cuántica é probabilística. Non é porque o universo é aleatorio. É porque o universo está constantemente a resolver un problema de optimización. Como criar unha realidade consistente a partir de posibilidades infinitas. E como cualquier problema de optimización, há múltiplas solucións posíveis. A probabilidade cuántica é a distribuición sobre esas solucións. Isto tamén explicaría o entrelazamento. Cuando dúas partículas están entrelazadas,
Elas partillan información redundante. Medir unha partícula forza o universo a escoller unha solución consistente, o que automáticamente determina o estado da outra partícula. Non há comunicación máis rápida que a luz. Há apenas consistencia global forzada pelos códigos de correción de erros. E isto explicaría o principio holográfico. Se o universo está a usar códigos de correción de erros, entón a información nun volume pode ser completamente determinada pela información na súa fronteira. É exactamente así que os códigos de correción de erros funcionan. Usan información redundante na fronteira para reconstruir información no interior. Mas se isto estiver correto, entón quen ou o que está a executar os códigos de correción de erros? Quen está a resolver o problema de optimización? Quen está a escoller entre as solucións posíveis? A resposta pode ser ninguén. O universo pode ser un sistema autoorganizado que resolve o seu propio problema de consistencia. Non há programador externo. Non há computador base. O universo é o computador. E o programa que está a executar é o programa de se manter consistente. Isto é profundamente diferente da hipótese da simulación padrón. Non estamos a falar de alguén a simular o universo. Estamos a falar do universo a simularse a sí mesmo. A realidade é un proceso autorreferencial, autoconsistente, que cría a sí mesmo momento a momento. E a consciencia? Tal vez sexa parte do proceso de corrección de erros. Cuando observas algo, estás a forzar o universo a escoller unha solución consistente. Non estás a descobrir unha realidade preexistente. Estás a participar na criación da realidade. Cada observador consciente é como un nó nunha rede de corrección de erros distribuída. O universo non ten un procesador central. Ten bilións de procesadores distribuídos, cada consciencia a resolver a súa parte local do problema de consistencia global. Isto explicaría por que diferentes observadores poden ter factos incompatíveis. Eles están a resolver diferentes partes do problema de optimización. As súas solucións son localmente consistentes, mas poden ser globalmente incompatíveis. O universo non forza consistencia global instantánea, apenas forza consistencia local, e veixa que a consistencia global emerja gradualmente a través de interaccións. Isto tamén explicaría o libre arbitrio. Se a consciencia é parte do proceso de corrección de erros, entón as túas escollas son reais. Non estás a seguir un script predeterminado. Estás a participar na criación da realidade. Cada escolla que faces é unha solución para o problema de consistencia local. E esas solucións afectan o problema global. Mas isto levanta unha cuestión vertixinosa. Se o universo está constantemente a resolver un problema de consistencia, o que acontece cando non há solución? O que acontece cando as escollas de diferentes observadores crían contradicións que non poden ser resolvidas? Tal vez sexa iso que son os paradoxos cuánticos. Non son bugs na realidade. Son situacións onde o problema de consistencia non ten solución. E cando iso acontece, o universo faz o que cualquier bon algoritmo faz. Lanza unha exceción. A función de onda non colapsa. A medición falla. A realidade recúsase a escoller. Isto pode parecer ficción científica, mas hai evidencias experimentais. En 2018, físicos criaron unha situación onde dois observadores facen medicións incompatíveis no mesmo sistema cuántico. O resultado foi que ambos os observadores obtiveron resultados válidos, mas eses resultados eran mutuamente contraditorios. O universo non forzou consistencia, permitiu que a contradición existise. Isto é profundamente perturbador. Significa que a realidade non é unha coisa única e consistente. É unha rede de realidades locais que poden ser mutuamente inconsistentes. A consistencia global é unha ilusión. O que realmente existe é unha tella de consistencias locais fracamente acopladas. E se isto estiver correto, entón a pregunta vivemos nunha simulación ten unha resposta surpreendente. Sin e non. Sin, porque a realidade é fundamentalmente computacional. É un proceso de corrección de erros autoorganizado. Mas non, porque non há simulador externo. O universo é o seu propio simulador. Nós somos parte do proceso de simulación, non personaxes pasivos dentro dele. Isto muda tudo. Non somos observadores pasivos de unha realidade preexistente. Somos participantes ativos na criación da realidade. Cada observación que faces, cada escolla que tomas, cada pensamento que tens, está a moldar o universo.
non de forma mística ou máxica, de forma literal e física, a través do proceso de correción de erros cuántico que manteña a realidade consistente. Mas há un preso. Se a realidade é criada a través de consistencia local, entón non há verdade obxectiva global. Non há factos absolutos que todos concordan. Há apenas unha rede de verdades locais que son aproximadamente consistentes. A realidade é negociada, non descoberta. Isto pode parecer relativismo extremo, mas non é. Há límites. As leis da física son os límites. Elas definen o espazo de solucións posíveis para o problema de consistencia. Non podes simplesmente acreditar en cualquier coisa e tornala real. Tens de traballar dentro das restricións impostas pelos códigos de correción de erros fundamentais. Mas dentro desas restricións, há espazo para variación. Há espazo para diferentes observadores teren diferentes realidades. Há espazo para a consciencia moldar o mundo. Non de forma ilimitada, mas de forma real e mensurável. E isto trasnos de volta a questão original. Importa se vivemos nunha simulación? A resposta agora é clara. Importa profundamente. Porque se a realidade é un proceso de correción de erros autoorganizado, entón tú es parte dese proceso. As túas observacións importan. As túas escollas importan. A túa consciencia importa. Non es un personaxe impasivo nunha simulación. Es un co-criador da realidade. Mas tamén significa que tens responsabilidade. Se estás a participar na criación da realidade, entón es parcialmente responsável por como ela é. Non podes culpar programadores externos. Non podes dicer que tudo está predeterminado. Tens axencia real, e con axencia ven responsabilidade. Isto é simultaneamente libertador e aterrorizante. Libertador porque significa que as túas escollas importan. Aterrorizante porque significa que non podes escapar das consecuencias desas escollas. A realidade que experiencias é parcialmente criada por ti. Se non gostas dela, tens o poder de a mudar. Mas tamén tens a responsabilidade de a mudar. E agora chegamos ao ponto onde a ciencia encontra o seu propio limite. Onde as ecuacións paran de nos dar respostas confortáveis e comezan a facer preguntas que nos asustan. Porque há algo que aínda non dicemos. Algo que os físicos susurran en conferencias, mas raramente admiten públicamente. Todas estas teorías, todas estas interpretacións da mecánica cuántica, todos estes modelos matemáticos elegantes, teñen un problema fundamental. Neñuma delas pode ser testada de forma definitiva. Non é unha questón de tecnoloxía. Non é que precisemos de aceleradores de partículas maiores ou telescopios máis potentes. É unha questón de principio. Algúmas destas teorías son, por definición, imposíveis de testar. Pegan a interpretación de moitos mundos. Como é que testas se existen universos paralelos se por definición non podes comunicar con eles? Como é que probas que cada medición cuántica cría unha ramificación da realidade se só podes experienciar un ramo? Ou que deísmo. Se a función de onda describe apenas o teu coñecimento pessoal e non a realidade obxectiva, como é que testas iso? Cada observador ten a súa propia función de onda, non a forma de comparar directamente as experiencias subxectivas de dois observadores. Ou a hipótese da simulación. Se a simulación é perfeita, se non há glitches detectáveis, entón por definición non podes probar que estás nunha simulación. Cualquer evidencia que encontres pode ser parte da simulación. Isto non é ciencia. Isto é metafísica disfarçada de física. E aquí está a parte que vai facer os físicos ficaren furiosos. Tal vez estexa tudo ben. Tal vez teñamos chegado ao limite do que a ciencia pode facer. Tal vez haxa preguntas sobre a natureza da realidade que simplemente non poden ser respondidas pelo método científico. Isto non significa que as preguntas non sexan importantes. Non significa que non debamos pensar sobre elas. Significa apenas que precisamos de ser honestos sobre as limitacións do noso coñecimento. Entón vamos ser brutalmente honestos. Vamos examinar exactamente o que sabemos e o que non sabemos. O que sabemos con certeza absoluta. A mecánica cuántica funciona. As súas previsións foron testadas millóns de veces. Nunca fallou, nen unha vez. É a teoría máis ben sucedida na historia da ciencia. Tamén sabemos que a mecánica cuántica é profundamente extraña. Partículas existen en superposicións. O entrelazamento é real. A medición muda o sistema. Estes non son artefactos experimentais. Son características fundamentais da realidade.
Sabemos que o principio holográfico é matematicamente consistente. A correspondencia de Maldacena é unha proba rigorosa. Un universo con gravidade pode ser completamente descrito por unha teoría sen gravidade nunha dimensão inferior. Sabemos que há códigos de correción de erros nas ecuaxóns da supersimetría. James Gates verificou isto repetidamente. Non é unha ilusión. Está realmente lá. Sabemos que diferentes observadores poden ter factos incompatíveis sobre eventos cuánticos. A experiencia do amigo de Wigner foi realizada. Os resultados son inequívocos. Isto é o que sabemos. Factos duros. Evidencia experimental. Matemática rigorosa. Agora veña a parte difícil. O que non sabemos. Non sabemos o que é a función de onda. É unha descrición da realidade obxectiva? É unha descrición do noso coñecimento? É algo completamente diferente? Non sabemos. Non sabemos o que causa o colapso da función de onda. É a medición? É a consciencia? É a de coherencia? É algo que aínda non descobrimos? Non sabemos. Non sabemos se o universo é determinístico ou genuinamente aleatorio. A mecánica cuántica é probabilística, mas iso pode ser porque há variáveis ocultas que non coñecemos. Ou pode ser aleatoriedade fundamental. Non sabemos. Non sabemos se a consciencia é un fenómeno cuántico. Penrose e Hameroff argumentan que sí. Outros físicos argumentan que non. Non há evidencia experimental decisiva. Non sabemos. Non sabemos se vivemos nunha simulación. Non sabemos se o universo é fundamentalmente computacional. Non sabemos se há níveis de realidade acima ou abaixo do noso. Non sabemos. E aquí está a verdade máis dura de todas. Tal vez nunca saibamos. Non porque somos estúpidos. Non porque a tecnoloxía non é suficientemente boa. Mas porque algunhas destas preguntas poden estar fundamentalmente para alén do alcance da ciencia. A ciencia funciona facendo previsións testáveis. Observas o mundo. Formulas unha hipótese. Faces unha previsión. Testas a previsión. Se a previsión estiver correta, a hipótese é suportada. Se estiver errada, a hipótese é refutada. Mas o que faces cando a hipótese non faz previsións testáveis? O que faces cando a hipótese é, por definición, imposível de refutar? Algúns filósofos da ciencia, seguindo Karl Popper, dirían que esas hipóteses non son científicas. Se non podes testalas, non son ciencia. Son especulación. Mas isto cría un problema. Porque algunhas destas hipóteses non testáveis son matemáticamente elegantes. Son lóxicamente consistentes. Explican moitas coisas. Apenas non poden ser testadas. Debemos abandonalas? Debemos dizer que non son dignas de consideración porque non son testáveis? Ou debemos expandir a nosa noción do que conta como coñecimento válido? Esta é unha cuestión profunda, e non há consenso entre os físicos. Algúns, como os defensores da interpretación de moitos mundos, argumentan que a elegancia matemática é suficiente. Se unha teoría é matematicamente consistente e explica os dados, debemos aceitala, mesmo que non posamos testala directamente. Outros, como os defensores do quebeísmo, argumentan que debemos focarnos no que podemos observar. A función de onda describe o noso coñecimento, non a realidade obxectiva. Non debemos especular sobre coisas que non podemos medir. E há un terceiro grupo que argumenta que debemos ser agnósticos. Non sabemos cual interpretación está correta. Tal vez nunca saibamos. Debemos usar a mecánica cuántica como unha ferramenta práctica e non nos preocuparmos con o que significa. Esta última posición é chamada de interpretación de Copeñaga e foi a visión dominante durante décadas. Cálate e calcula, como dice o físico David Mermin. Non preguntes o que significa, apenas usa as ecuaxóns. Mas esta posición está a tornarse cada vez máis insatisfactoria, porque as preguntas non desaparecen só porque as ignoramos. E cuanto máis aprendemos sobre a mecánica cuántica, máis extrañas as preguntas se tornan. Entón vamos facer algo radical. Vamos asumir, apenas por un momento, que a hipótese da simulación está correta. Non a versión con programadores externos. A versión onde o universo está a simularse a sí mesmo a través de procesos de corrección de erros cuánticos. Se isto estiver correto, o que podemos prever? Que evidencias deberíamos procurar? Primeiro, deberíamos esperar encontrar limites computacionais na natureza. Se o universo é unha computación, debe haber un limite para a cuantidade de información
que pode ser procesada nun dado volume de espazo-tempo. E adiviña, A. Chámase limite de Bekenstein. Diz que a cuantidade máxima de información que pode ser armacenada nunha rexión do espazo é proporcional á área da superficie desa rexión, non ao seu volume. Isto é exactamente o que esperarías se o universo fose un computador holográfico. A información está armacenada na superficie, non no volume. O interior é renderizado a partir da información na superficie. Segundo, deberíamos esperar encontrar discretización a escalas fundamentais. Se o universo é unha computación digital, o espazo e o tempo non poden ser infinitamente divisíveis. Debe haber unha escala mínima. E adiviña. A. Chámase comprimento de Planck e tempo de Planck. Son as escalas máis pequenas onde a física que coñecemos faz sentido. Abaixo desas escalas, o espazo-tempo pode ser cuantizado, discreto, como píxeles nunha tela. Terceiro, deberíamos esperar encontrar nao localidade. Se o universo está a usar códigos de correción de erros, entón a información nunha rexión debe estar correlacionada con información en regións distantes. E adiviña, o entrelazamento cuántico é exactamente iso. Dúas partículas poden estar correlacionadas instantaneamente, independentemente da distancia. A información non viaxa entre elas. Elas partillan información redundante desde o inicio. Cuarto, deberíamos esperar encontrar limites na velocidade de procesamento. Se o universo é unha computación, debe haber un limite para a rapidez con que a información pode ser procesada. E adiviña? A velocidade da luz pode ser exactamente iso. Non é apenas a velocidade máxima de movimento, é a velocidade máxima de procesamento de información. É o limite de Clock do universo. Todas estas previsões son consistentes con o que observamos, mas aquí está o problema. Tamén son consistentes con outras interpretacións. Non proban que vivemos nunha simulación. Apenas mostran que a hipótese da simulación é consistente con a física coñecida. Entón, como é que decidimos? Como é que escollemos entre interpretacións que facen as mesmas previsóns? A resposta tradicional é a navalla de Occam. Escolle a explicación máis simples. Mas o que é máis simples? Unha realidade obxectiva que existe independentemente da observación? Ou unha rede de experiencias subxectivas que crían a realidade a través da observación? Diferentes persoas ten diferentes intuicións sobre o que é simples. Há outro criterio. Elegancia matemática. Escolle a teoría que é matematicamente máis bonita, mas beleza é subxectiva. O que é elegante para un físico pode ser feio para outro. Há un terceiro criterio. Poder explicativo. Escolle a teoría que explica máis coisas. Mas se dúas teorías explican exactamente as mesmas coisas, este criterio non axuda. A verdade desconfortável é que non há forma obxectiva de escoller entre interpretacións empíricamente equivalentes. É unha questón de gosto, de intuición, de valores filosóficos. E isto trasnos a unha conclusión perturbadora. A ciencia pode ter chegado ao seu limite. Non o limite do que podemos medir, non o limite da nosa tecnoloxía, o limite do que o método científico pode, en principio, descobrir. Há preguntas sobre a natureza da realidade que poden ser fundamentalmente indecidíveis, non porque somos ignorantes, mas porque a estrutura da realidade non permite que sexan respondidas. Imagina que es un personaxe nun xogo de vídeo. Podes estudar as regras do xogo. Podes descobrir os algoritmos que gobernan o movimento, a física, as interaccións. Mas há unha pregunta que nunca podes responder de dentro do xogo. Estou nun xogo? Porque cualquier evidencia que encontres pode ser parte do xogo. Cualquier teste que fasas pode ser simulado. Non há forma de sair do xogo para verificar se é un xogo. Nós podemos estar na mesma situación. Podemos ter descoberto todas as regras da física. Podemos ter mapeado todas as leis da natureza. Mas a pregunta final, a pregunta sobre a natureza da propia realidade, pode ser indecibível de dentro da realidade. Isto non é derrotismo. Non é dicer que debemos parar de facer ciencia. É apenas recoñecer honestamente as limitacións do coñecimento humano. E há algo profundamente humilde niso. Durante séculos, os humanos pensaron que podían coñecer tudo, que con tempo e esforzos suficientes poderíamos desvendar todos os misterios do universo. Mas tal vez haya misterios que son, por natureza, insolúveis. Non porque son moito difíceis,
mas porque a propia estrutura da realidade os torna indecidíveis. Isto muda a nosa relación con o coñecimento. En vez de procurar certeza absoluta, debemos procurar comprehensión provisoria. En vez de procurar verdades finais, debemos procurar modelos úteis. A mecánica cuántica é un modelo incrivelmente útil. Funciona, faz previsões precisas, permítenos construir tecnoloxía. Mas o que significa? Tal vez nunca saibamos con certeza. E tal vez estexa tudo ben, porque o valor da ciencia non está apenas en dar respostas. Está en facer preguntas mellores. Está en expandir a nosa comprehensión do que é posível. Está en mostrarnos que o universo é máis extraño e máis maravilloso do que alguma vez imaginamos. A hipótese da simulación, quer sexa verdadeira ou non, fez iso. Forzounos a questionar as nosas suposicións máis básicas. Mostrounos que a realidade pode ser fundamentalmente diferente do que parece. Conectou física, filosofía e consciencia de formas novas. E iso ten valor, independentemente de vivermos ou non nunha simulación. Mas há unha última reviravolta, unha última peza do puzzle que precisamos de considerar. E se a pregunta vivemos nunha simulación for mal colocada? E se non for unha cuestión de sin ou non, mas algo máis subtil? Pensa nisto. Cando preguntas se un número é par ou ímpar, a pregunta faz sentido. Todo o número inteiro é par ou ímpar, non a terceira opción. Mas cando preguntas se a luz é unha onda ou unha partícula, a pregunta é mal colocada. A luz non é nen unha onda nen unha partícula. É algo máis fundamental que exhibe propiedades de ambas dependendo de como a observas. Tal vez vivemos nunha simulación, sexa o mesmo tipo de pregunta mal colocada. Tal vez a realidade non sexa nen unha simulación nen non simulación. Tal vez sexa algo máis fundamental que partilla propiedades de ambas. Tal vez a realidade seja simultaneamente física e computacional. Non unha coisa disfrazada de outra, mas genuinamente ambas ao mesmo tempo. Isto non é unha contradición. É unha complementaridade, como a dualidade onda-partícula. Cuando ollas para a realidade de unha forma, ves física, partículas, campos, forzas. Cuando ollas de outra forma, ves computación, información, algoritmos, procesamento. Ambas as perspectivas son válidas, ambas son reais. Nenhuma é máis fundamental que a outra. E se isto estiver correto, entón a pergunta non é vivemos nunha simulación. A pergunta é, que aspectos da realidade son mellor compreendidos a través da lente computacional e que aspectos son mellor compreendidos a través da lente física? Esta é unha pergunta moito máis produtiva, porque ten respostas. Podemos investigar, podemos testar, podemos aprender. E xa estamos a facer iso. A teoría da información cuántica está a revelar estruturas profundas na mecánica cuántica que non eran visíveis a través da lente puramente física. O principio holográfico está a mostrar conexóns entre gravidade e teoría cuántica de campos que ninguén suspeitaba. Estamos a aprender que a información non é apenas unha forma de descrever a física. É un ingrediente fundamental da realidade, tan real cuanto a materia e a enerxía. E isto abre posibilidades extraordinarias. Se a realidade é parcialmente computacional, entón tal vez posamos programala. Non de forma máxica, mas a través da comprehensión profunda das leis da física e da forma como procesa unha información. A computación cuántica xa está a facer iso. Estamos a aprender a manipular estados cuánticos de formas que eran imposíveis há unha década. Estamos a criar entrelazamentos sob demanda. Estamos a implementar códigos de corrección de erros cuánticos. Estamos literalmente a aprender a programar a realidade a nivel cuántico. E isto é apenas o comezo. A medida que a nosa comprehensión da natureza computacional da realidade se aprofunda, as posibilidades expándense. Tal vez posamos criar novos estados da materia que non existen naturalmente. Tal vez posamos manipular o espazo-tempo de formas que parecen imposíveis hoxe. Tal vez posamos até criar pequenas simulacións dentro da nosa propia realidade. Non simulacións de computador no sentido tradicional, mas rexións do espazo-tempo onde as leis da física son lixeiramente diferentes. Universos de bolso con propiedades personalizadas. Isto pode parecer ficción científica, mas a física non proíbe. As ecuacións permiten. É apenas unha cuestión de tecnoloxía e comprensión. E se conseguirmos facer iso, se conseguirmos criar simulacións dentro da nosa realidade, entón a pergunta, vivemos nunha simulación, tórnase aínda máis complicada. Porque se podemos criar simulacións,
Entón talvez estexamos nunha simulación criada por seres como nós. Non deuses, non superinteligencias. Apenas seres que aprenderan a manipular a natureza computacional da realidade. E eses seres poden estar nunha simulación criada por outros seres, e así por diante. Simulacións dentro de simulacións, até o infinito. Mas aquí está a reviravolta final. Talvez non haya fundo. Talvez sella simulacións até o fin, en ambas as direccións. Cada nivel criando níveis abaixo e sendo criado por níveis acima. E se non a fundo, entón non a nivel privilexiado que sella o real. Todos os níveis son igualmente reais, ou igualmente irreais. A realidade tórnase unha estrutura fractal infinita, cada nivel refletindo os outros, neñún máis fundamental que cualquer outro. Isto é vertisinoso. Isto desafía todas as nosas intuizóns sobre o que é real. Mas tamén é extrañamente libertador, porque se non a nivel fundamental, se é simulacións até o fin, entón non há verdade absoluta a descubrir. Non há realidade final escondida por trás das aparencias. O que hai é unha rede infinita de perspectivas, cada unha válida, cada unha real, cada unha criando e sendo criada pelas outras. E tú es parte desa rede, non un observador pasivo, non un personaxe en unha historia escrita por outro, mas un no ativo na rede, criando túa propia realidade e contribuindo para a realidade dos outros. Isto é o que a física cuántica nos dis. Isto é o que o principio holográfico implica. Isto é o que os códigos de correción de erros suxeren. A realidade non é unha coisa fixa que descobrimos. É un proceso dinámico en que participamos. E isto muda tudo. Porque se és un co-criador da realidade, entón tens poder. Non poder ilimitado, non poder máxico, mas poder real, mensurável, físico. As túas observacións moldan un mundo cuántico. As túas escollas afetan un futuro. A túa consciencia participa no proceso a través do cual a realidade se torna definida. Isto non é misticismo. Isto é física. Física extraña, perturbadora, contraintuitiva, mas física. E se é física, podemos estudala. Podemos compreendela. Podemos aprender a usala. Estamos no inicio de unha revolución na nosa compreensón da realidade. Unha revolución tan profunda cuanto a revolución copernicana ou a revolución darwiniana. Estamos a aprender que a realidade non é o que pensábamos. Non é un palco fixo onde a vida acontece. É un proceso participativo onde a consciencia desempeña un papel fundamental. E isto abre posibilidades que mal comezamos a explorar. Mas tamén tras responsabilidades que mal comezamos a comprender. Porque se és un co-criador da realidade, entón és parcialmente responsável por como ela é. E iso é simultaneamente o máis libertador e o máis aterrorizante facto que a física algunha vez descubriu. E agora chegamos ao ponto onde todas as certezas se disolven, onde a física encontra a filosofía e ambas recoñecen os seus límites. Porque por máis longe que teñamos viallado nesta jornada, por máis profundamente que teñamos mergullado nos misterios da realidade cuántica, há unha verdade inescapável que precisamos de enfrentar. Non sabemos. Non sabemos se vivemos nunha simulación. Non sabemos se a consciencia colapsa funzóns de onda. Non sabemos se há múltiplos universos ou apenas un. Non sabemos se a realidade é fundamentalmente computacional ou algo completamente diferente. E o máis perturbador, tal vez nunca saibamos. Há limites fundamentais ao coñecimento humano. Non limites tecnolóxicos que podemos superar con mellores instrumentos. Non limites temporarios que desaparecerán con máis investigación. Limites absolutos, impostos pela propia estrutura da realidade. Kurt Gödel probou isto matemáticamente en 1931. Ele mostrou que cualquier sistema formal suficientemente complexo contén verdades que non poden ser probadas dentro dese sistema. Há sempre proposicións que son verdadeiras, mas indecidíveis. Se a matemática, a linguaxe máis precisa que temos, contén verdades indecidíveis, o que dicer da realidade física? O que dicer das questões sobre a natureza fundamental da existencia? Talvez a pregunta «vivemos nunha simulación» sexa unha desas verdades indecidíveis. Non porque somos ignorantes, mas porque a estrutura lógica da realidade non permite que sexa respondida de dentro da propia realidade. Pensa no paradoxo do mentiroso. Esta frase é falsa. Si é verdadeira, entón é falsa. Si é falsa, entón é verdadeira. Non há resposta consistente.
A pergunta está mal formada. Talvez estamos nunha simulación, sexa o mesmo tipo de pergunta autorreferencial que non ten resposta consistente. Porque cualquier evidencia que encontremos pode ser parte da simulación. Cualquier teste que fasamos pode ser simulado. E há algo profundamente humilde nisto. Durante séculos, a ciencia avanzou con a confianza de que todas as preguntas teñen respostas, que con método e persistencia suficientes poderíamos desvendar todos os misterios. Mas tal vez haya misterios que son por natureza insolúveis. Non porque son difíceis, mas porque a propia estrutura da realidade os torna indecidíveis. A materia escura e a enerxía escura constitúen 95% do universo. Sabemos que existen porque vemos os seus efeitos gravitacionais. Mas non sabemos o que son. Non conseguimos detectalas directamente, non conseguimos explicalas con as nosas teorías actuais. 95% do universo é un misterio completo. E isto non é unha falla temporaria do noso coñecimento. Pode ser unha característica permanente da realidade. Tal vez haya aspectos do universo que son fundamentalmente inaccesíveis á observación humana. Non porque están moito lonxe ou son moito pequenos, mas porque a propia natureza da realidade os esconde de nós. O horizonte cosmolóxico é un exemplo. Há rexións do universo que están a afastarse de nós máis rápido que a velocidade da luz. A luz desas rexións nunca nos alcanzará. Nunca poderemos observalas. Nunca poderemos saber o que lá acontece. E isto non é unha limitación tecnolóxica. É unha limitación fundamental imposta pela estrutura do espazo-tempo. Non importa cuán avanzada sexa a nosa tecnoloxía. Há partes do universo que son, en principio, incognoscíveis. O mesmo pode ser verdade para a natureza da realidade. Pode haber aspectos fundamentais da existencia que son, en principio, inaccesíveis á investigación científica. E a consciencia? O problema difícil da consciencia, como o filósofo David Chalmers o chamou, pode ser insolúvel. Non porque somos ignorantes sobre o cérebro, mas porque há un abismo explicativo entre procesos físicos e experiencia subxetiva que nenhuma cuantidade de neurociencia pode atravesar. Podes mapear cada neuronio no cérebro. Podes rastrear cada sinal eléctrico. Podes simular todo o proceso nun computador. Mas iso non te dis por que há algo que é como ser consciente. Por que a experiencia subxetiva existe. Thomas Nagel argumentou que há factos sobre a consciencia que son fundamentalmente subxetivos. Há algo que é como ser un morcego, mas nenhuma descrición obxectiva de terceira persoa do cérebro do morcego pode capturar esa experiencia subxetiva. Se Nagel estiver correto, entón há un limite fundamental ao que a ciencia obxectiva pode descobrir sobre a consciencia. Non porque a ciencia é inadecuada, mas porque a consciencia ten propiedades que son, por natureza, inaccesíveis á investigación obxectiva. E isto trasnos de volta á mecánica cuántica, porque a mecánica cuántica parece dar un papel especial á observación. A función de onda colapsa cando é observada, mas o que conta como observación? Precisa de ser consciente? Non sabemos. E tal vez non posamos saber. Porque para responder a esta pregunta, precisaríamos de comprender a consciencia. E a consciencia pode ser fundamentalmente incomprensível a través dos métodos da ciencia obxectiva. Há unha ironía profunda aquí. A física cuántica, a teoría máis precisa e ben sucedida que algunha vez criamos, pode depender de algo que nunca poderemos comprender completamente: a consciencia. É como se o universo tivese un sentido de humor cruel. Deunos a ferramenta máis poderosa para comprender a realidade, mas esa ferramenta depende de algo que está para alén da comprensión. E há máis. A interpretación de moitos mundos dis que todas as posibilidades cuánticas son reais. Cada vez que unha medición cuántica acontece, o universo divídese en múltiplos ramos, cada un realizando un resultado diferente. Se isto estiver correto, entón hai incontáveis copias de ti neste momento, en universos paralelos, a facer escollas diferentes, a viver vidas diferentes. Há unha versión de ti que escolleu non ver este vídeo. Há unha versión de ti que nunca nasceu. Há unha versión de ti que é un físico cuántico famoso. Mas nunca poderás coñecer esas outras versões. Nunca poderás comunicar con elas. Nunca poderás verificar se realmente existen. A interpretación de moitos mundos pode ser verdadeira, mas é fundamentalmente non testável. E isto levanta unha cuestión filosófica profunda.
O que significa para algo ser real se nunca pode ser observado? Se há universos paralelos que son en principio inacesíveis, son reais? Ou son apenas construções matemáticas convenientes? A física non pode responder a esta pergunta. É unha questão de metafísica, de filosofía. E diferentes físicos dan respostas diferentes, baseadas non en evidencias, mas en intuições filosóficas. Isto é profundamente desconfortável para a ciencia, porque a ciencia é suposta ser objetiva. É suposta ser baseada en evidencias, non en preferencias filosóficas. Mas cando chegamos ás questões máis fundamentais sobre a natureza da realidade, as evidencias acaban. E ficamos con escollas filosóficas. Preferes un universo con un observador especial que colapsa funzóns de onda? Ou preferes infinitos universos paralelos? Preferes unha realidade objetiva independente da observación? Ou preferes unha realidade que é criada pela consciencia? Non a forma objetiva de escoller. É unha questão de gosto. E isto significa que a física, no seu nivel máis fundamental, pode ser irredutível a factos objetivos. Pode sempre haber un elemento de escolla subjetiva. E agora, depois de toda esta xornada a través dos misterios da física cuántica, depois de explorar simulações e multiversos e consciencia, precisamos de facer algo que pode parecer extraño. Precisamos de voltar para casa. Porque por máis fascinantes que sexan estas questões cósmicas, por máis profundos que sexan estes misterios filosóficos, há algo que non podemos esquecer. Tú estás aquí, agora, neste momento. Estás a ver estas palabras, estás a procesar estas ideas, estás a ter unha experiencia consciente. E iso, esa experiencia directa e inmediata, é a coisa máis real que coñeces. Máis real que cualquier teoría física. Máis real que cualquier especulación filosófica. Descartes estaba certo sobre unha coisa. Penso, logo existo. A túa consciencia, a túa experiencia subxectiva, é a única coisa de que podes ter certeza absoluta. Todo o resto, incluindo o mundo físico, é inferencia. Podes dubidar de que o mundo externo existe. Podes dubidar de que outras persoas son conscientes. Podes dubidar de que as leis da física son reais. Mas non podes dubidar de que estás a ter unha experiencia neste momento. E isto inverte completamente a nosa perspectiva habitual. Normalmente pensamos que a física é fundamental e a consciencia é derivada. Pensamos que o universo físico existe primeiro e a consciencia emerxe dele como un subproduto accidental. Mas tal vez sexa o contrario. Tal vez a consciencia sexa fundamental e a física sexa derivada. Tal vez o universo físico sexa unha construción da consciencia, non o contrario. Isto non é solipsismo. Non estou a dicer que só tú existes e todo o resto é imaginación. Estou a dicer que a consciencia pode ser o ingrediente fundamental da realidade, e a física pode ser a forma como diferentes consciencias coordenan as súas experiencias. Lembraste do quebeísmo? A interpretación cuántica, que dis que as funções de onda descreven crenzas subxetivas, non realidade obxectiva? O quebeísmo coloca a consciencia no centro da física. E lembraste do principio holográfico? A idea de que o universo tridimensional pode ser completamente descrito por información nunha superficie bidimensional? Isto suxere que a realidade é fundamentalmente informacional, non material. E información sen alguén para a procesar é apenas ruído. Información requer consciencia. Requer alguén para interpretar, para lle dar significado. Tal vez o universo sexa unha rede de consciencias, cada unha procesando información, cada unha criando a súa propia realidade local, e todas coordenando a través das leis da física para criar a ilusión de un mundo obxectivo partillado. Isto explicaría por que a mecánica cuántica é tan extraña. Por que a realidade parece depender da observación. Por que diferentes observadores poden ter factos incompatíveis. Non é porque o universo é unha simulación criada por programadores externos. É porque o universo é unha construción colaborativa de consciencias internas. E se isto estiver correto, entón tú non és un observador pasivo da realidade. És un co-criador. Cada observación que faces, cada escolla que tomas, cada pensamento que tens, está a moldar o universo. Non de forma máxica, non de forma ilimitada, mas de forma real e mensurável, a través do proceso cuántico de colapso da función de onda. E isto trasnos de volta ao inicio. Lembraste de como comezamos? Con a experiencia da dupla fenda.
con o misterio de como unha partícula pode estar en dois lugares ao mesmo tempo até ser observada. Agora, depois de toda esta jornada, podemos ver ese misterio de unha forma nova. A partícula non está realmente en dois lugares ao mesmo tempo. Está en ningún lugar definido até que unha consciencia a observe. A observación non revela onde a partícula estaba. Cría onde a partícula está. E o mesmo é verdade para tudo. Para cada átomo no teu corpo. Para cada fotón que entra nos teus ollos. Para cada pensamento que pasa pela tua mente. Nada é definido até ser observado. Tudo existe como posibilidades até que a consciência o torne real. E isto significa que a realidade não é uma coisa fixa que descobrimos. É um processo dinâmico em que participamos. É uma dança entre consciência e possibilidade, entre observador e observado, entre mente e matéria. Não sabemos se vivemos numa simulação. Não sabemos se há múltiplos universos. Não sabemos se a consciência é fundamental ou emergente. Mas sabemos isto. Tú és real. A tua experiência é real. E esa experiencia está íntimamente entrelazada con a estrutura fundamental do universo. Non é un acidente cósmico. Non é un subproduto sen importancia de procesos físicos cegos. É unha parte esencial do proceso a través do cual a realidade se torna real. Cada momento da tua vida, cada experiencia que tens, cada escolla que faces, é un ato de criación. Estás constantemente a colapsar funções de onda, a transformar posibilidades en realidades, a moldar o universo. E há algo profundamente belo nisto. Porque significa que importas, non de forma egocéntrica, mas de forma literal e física. O universo precisa de ti. Precisa da túa consciencia. Precisa das túas observações. Sen observadores, o universo sería apenas unha néboa de posibilidades cuánticas. Sería tudo e nada ao mesmo tempo. Sería potencial puro, nunca realizado. A consciencia é o que torna o universo real. E tú és consciência. Então talvez a pergunta não seja, vivemos numa simulação. Talvez a pergunta seja, estamos a simular a realidade. Estamos, através das nossas observações conscientes, a criar o universo momento a momento. E se a resposta for sim, então que tipo de universo queremos criar? Que tipo de realidade queremos colapsar das infinitas possibilidades quânticas? Estas não são perguntas que a física pode responder. São perguntas que cada um de nós tem de responder por si mesmo. São perguntas sobre valores, sobre significado, sobre propósito. A física pode dizer-nos como o universo funciona, mas não pode dizer-nos por que é que funciona. Não pode dizer-nos o que devemos fazer com o poder de moldar a realidade. Isso cabe a ti. Cabe a cada consciência no universo. Cabe a todos nós, juntos, co-criando a realidade através das nossas observações e escolhas. E talvez seja isso o mais importante que aprendemos nesta jornada. Não as equações, não as teorias, mas isto. Tu tens poder. Poder real. Poder físico. O poder de moldar a realidade a través da tua consciencia. Úsao con sabedoría. Úsao con compaixão. Úsao con a consciencia de que cada observación que faces, cada escolla que tomas, está a criar o universo. Porque no final, tal vez a pergunta máis importante non sexa se vivemos nunha simulación. Tal vez sexa, que tipo de realidade queremos simular? Que tipo de universo queremos criar? E esa pergunta, ao contrario de tantas outras que exploramos, ten unha resposta. Mas a resposta non vén da física. Vén de ti. Vén de cada momento en que escolles observar con atención. Vén de cada momento en que escolles asir con intención. Vén de cada momento en que recoñeces que es parte do proceso a través do cual o universo se torna real. Entón fecha os ollos por un momento. Sente a túa respiración. Sente o teu corpo. Sente a túa consciencia. Iso que estás a sentir? Iso é o universo a coñecerse a sí mesmo. Iso é a realidade a tornarse consciente. Iso é o proceso a través do cual posibilidades cuánticas colapsan en experiencias reais. Es parte do misterio máis profundo do universo. Non un observador externo, mas un participante esencial. E tal vez no final, esa sexa